que vas a facer agora aquí? Bueno, non iremos preparar a máquina para un chine. Temos que ir abaixo, conectar as mangueiras ao tanque do leite. Isto aquí arriba xa está preparado, Sí, non? aí xa está preparado. Bien, entón agora vas abaixo e despois manda as vacas Isto ali. estaba posto para lavar, lava o circuito cerrado, lava automático que ten aí programas de os lavados. Entón, sobre lo puñes de lavar para moxir. Deste bicho. E por aí entra o leite para o depósito, non? Si, o leite ven directo das vacas Ven para aquí. das vacas, ven para aquí. Non se toca nada, ni sal en ningún lado. Ven ni- por esta mangueira, ven de aquí. Totalmente hermético. Si pasa por estas placas, Sí. é un sistema de enfriar o leite que enfría con auga, e quita sobre uns 10 grados de calor o leite. E aquí logo son frías, porque ven Sí. da vaca ben quente, claro. Claro, da vaca sal sobre 31 grados, Sí. e cando sal de aquí sal sobre 21, 22. Entón vai para o tanque e ali enfríase con corriente, pero aquí isto enfría con auga fría. Sí, sí. Un círculo de auga por un lado e o leite polo outro. Especie de Bien. radiador. O seguinte paso, aquí. Esta é a sala... Da sala de ordeño. Aquí onde están os medidores automáticos, Sí. son estes de aquí. Por aquí vai circular o leite. Estes son os comidos o leite. Sí. Mas ten aquí uns detectores de conductividade do leite que detectan algunhas enfermedades das vacas, mamitis, algunhas enfermedades. Saltan no ordenador, todo dicho corrido. E que máis parámetros mide aquí? Si, sobre todo mamitis, se ten inflamación no ubre. Mamitis? Despois, bueno, a sala tamén recolle os celos, está en celo, pero eso non é isto, é outra parada. Para a sala de... Ahora mismo meter as vacas na sala de espera. A sala de espera. Espera que vai. Aquí veñen de... Cantas vacas veñen á vez aquí? Aquí entran, collen sobre un arcén, na sala de espera. Entre a sala e a de espera e a sala de ordeño sobre un arcén vacas. 100 vacas, Vale. non? E cada vez aquí no... Esta é aquí da sala de espera pasan para a sala de ordeño que é esa, non? Si, na sala de ordeño, 16 vacas de cada vez. 16, 8 de cada lado, non? Si. Para 24, para o momento. Entran aquí, agora xa van a empezar a entrar, verdad? Mira, este quere vir por aquí, pero non colle. As vacas son moi curiosas. Sí, Todo o que vexen queren ver. queren imitarlo, queren explorar. Claro. Vamos. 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 Ah, oye, chamo ya atención eu. Queda mirando. No, pues non se teñen entrado. Mira, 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 que Vamos. Hasta que están todas colocadas non... Agora Ten que están haber así. oito. E a sala xa as coloca para atrás. Vainas apretando para atrás. Sí. Para que quedan ben para limpar o outro. Pero estou vendo que lle pos un pouco de xabón aí para limpiar, non? Si, é unha espuma especial Sí. para que se debo de limpar e máis non dê residuos no leite. Que é especial para eso. Pois limpámoslas con papel. Le quitamos os primeiros chorros. Non sabéis se o leite está enfermo, mas Mas está ben, non? sempre ten para entrar o CCA na punta do dedo, entón se estíranse. E o limpias. Isto hai xente que fai ao revés. Hai xente que primeiro limpia e despois tira os chorros. Isto depende De cada un, non? da maneira de traballar de
veterinarios recomendan tirar primeiro os choros. Mas se dan actividade ou non, se teñen mamitis. Hai cada aparato aquí marca o número de vaca, que é? Sí, vai marcar o número da vaca. O máis os litros que dan é o tempo que lle leva a mochila. Mira, esta que caendo leite sola. Sí, porque esas son vacas que son máis rápidas no leite. Normalmente hai que deixarlle uns minutos para que vayan deixando no leite. Iso ten presión, Ten vacío. ten vacío e... Estos chupais. Funciona por vacío. Estou vendo que tan pronto sacas un, lle pos este, sube este daqui do lado. Sí, ela xa che vai dando a siguiente. Sí? Se pos unha, ela vai che dando a siguiente. Ahora mesmo que está lavando ou está muxindo ahora? Está muxindo. O número da vaca, 55. Este é o leite que está dando, leva dado 1 litro, 1 con 1. Este é un código, se ten unha enfermedade, se ten unha mitis ou tal, aparece aquí de 7 ou 8, é un número. Por aquí podelo poñer manual se queres, para que non lle retire a sola, porque estas vai nos quitar a sola. Cando acaban de muxir e sacas ela. Normalmente ten todo aquí e fan moito ruido. Esta aquí, como xa ves que non fai ruido ningún. Non canta salar. En Galicia só hai un lujo que se parece un pouco, pero non é ainda ben como esta. É a única que hai en Galicia, este é o segundo. Vamos ahora abaixo logo, non? Este é o leite que está baixando de cada vaca, aquí onde mide o leite, a máis o analiza. Aquí mide e analizo. Sí. A máis detecta cando acaba a vaca de dar leite, para quitarlle a moxedura arriba, aquí está ela, non? Este é un detector, detecta cando acaba o leite. Detecta cando isto aquí, cando non pasa o leite por aquí. Sí, pola detecta, goma. non sei se é ese, se é aquí abaixo, non sei moi ben cal é a peza. Bueno, Mas nunha desas detecta, que entón saca a moxedura arriba, retira ya ela automática. retira. Mas normalmente esta maquinaria está toda arriba, en todas as salas. E xa ver o ruido que hai aquí. Sí, aquí hai ruido, sí. Están sempre con ese ruido. Estes son todos iguales, verdad? Bueno, e o leite ven por aquí e vai para o depósito despois, non? Esta é a unidade final aquí. Esta máis aquela, son dúas iguales. Sí. Dos aquí levan a bomba, que é que bombea o leite xa directamente ao tanque. De aquí xa vai directamente ao tanque. De aquí vai aquí. Sí. Ven aquí a este aparato. Por aquí. Pero por aquí por riba. Cantos litros leva este depósito? Leva 10.500. 10.500. E cantos litros faz, por exemplo, nunha sesión destas de muxido? Depende das vacas que muxes, pero nós andamos sobre 2.000 litros cada ordeño. 2.000 litros. Sí. O mismo cordel este é o que tira por ela, verdad? Sí. Cando se encende aquí no rojo, aquí vai tirar. Se encende un chivato rojo aí arriba. Sí. O da dereita? E cando encende esa, porque acabou o leite. E aquí ten. Pois aquí ahora dixe, o leite que dou menos que pola mañán, ou que onte. Pois este dou 0,01 litro menos que onte. Esa para que ti sepas, se che pon aquí, por exemplo, menos 7 litros,
É porque a vaca tuvo algún problema ou algo, non? Sí. Non dá un leite forte. Aquí quedou, que dices que deu nesa, non? Esta dou, bueno, casi dou igual que pola mañá, en total 100 centímetros, nada. Esta dou 0,9 litros menos que pola mañá. Pero bueno, ese é normal, un litro arriba, un litro abaixo. Vai. Claro, hai que teñen ganas de salir, Porque iso empuja. Tengo dos choles que están en los non sale, empuja. E agora xe lle abra a siguiente. Estes son os puestos de muxir, estes son os números das vacas, a 112, a 44. E cando acaba de muxir, pon aquí a produción que deno. E xa queda registrado no ordenador para por datos da explotación. O que vai facendo cada vaca, vai dando, non? Sí, ao final, cando acaba, pon o total do que dou a vaca. E que máis datos ves aquí no ordenador? Ui, aquí pode ver de todo, pode ver cando pariu, cando as hai que secar, cando... Cando anda o boi, por exemplo? Cando anda o boi tamén, cando as hai que inseminar. Iso detectas por unha pulseira que elas ten na perna de... Sí, un chip nunha Sí, un pata, podómetro, sí, chamanlle un podómetro. Entón, detecta iso, pasa os datos aquí. Entón, este máis ou menos sabe cando empezou a andar, e dixe máis ou menos cando tens que inseminar. Despois podes mirar pola produción de cada vaca, de todas as vacas, como funciona a sala, podes adelantar a sala para que muxa máis rápido, máis a modo, os tetos de diante mellor, a vaca que máis temos agora que máis leite dou. 69? Sí. A vaca 99, pois, hoxe dou 69 litros. E a seguinte 48. Pola mañá é máis a hora? Este 58, este 60, claro. Sí, no día, 69 litros no día. Xa é unha produción moi boa, non? As vacas, 50 litros para arriba xa son vacas boas. Moi boas. Si, cando empeza a ser de que dan pouco leite, de 50 para baixo, logo, 40? No, unha vaca de pouco leite, pois de 20, 25, sí. Unha produción media dunha explotación normal, dunha explotación, bueno, pois alrededor de 30 litros, non? Unha explotación que teña unha media de 35 litros por vaca a día, sí, xa é boa. É unha explotación moi boa. Sí. Unha que teña 28, pois non é tan boa. 30, 32, 33... Entón, os que teñen 60 xa é bonísima. Sí, claro, pero estou dicendo media de explotación. Aquí, por exemplo, ves vacas que ten 18 litros no día, 29, 24. Entón, eu digo unha media de todas as vacas. Sí. Unha media de 32 litros é unha media boa. Sí, porque en este caso concreto, a de 18 sería pouco. Claro, pero... Eso sería pouco, non? Quíteche unha media entre as vacas todas, non sabes? Como é, bueno, un historial do toro.